balanzo presentado pola Consellería de Facenda, unha vez rematadas a todas as operacións para peche do exercicio orzamentario do ano 2025. A primeira conclusión deste peche é que o exercicio orzamentario finalizou nunha situación de equilibrio, sen déficit e con execución prácticamente do 100% do orzamento que entrara en vigor o 1 de xaneiro do ano pasado. Os datos, a execución exactamente do 97,4%. Hai que ter en conta que hai unha serie de... Este non chegar ao 100% se debe, na súa práctica totalidade, a que estaban consignados fondos europeos que teñen un período de execución máis aló da propia anualidade. Por lo tanto, poden ser executados tamén neste ano, incluso máis adiante, e iso dá lugar a que non se producirá unha execución do 100%, pero en ningún caso quere decir que esos fondos non se vayan a executar finalmente. O saldo fiscal é positivo, é dicir, a diferencia entre o ingresado e o gastado é positivo cun 0,11%. A previsión era 0%, diferencia entre ingresos e gastos, por lo tanto, incluso é máis favorable, e ese saldo positivo se pode adicar, de feito, se está adicando xa no ano 2026 ás prioridades que estimamos que están baseadas, sobre todo, nos servizos sanitarios de carácter social. A ratio entre débeda e PIB é dun 13,9%. Está por debaixo da que había no ano 2012 e xa cumplimos este obxectivo de estar por debaixo do 14%, está fixado para o ano 2029. Por lo tanto, acadamos o obxectivo de baixar a débeda por debaixo do 14% 4 anos antes do que estaba previsto. E o aforro bruto, que é a diferencia entre os ingresos correntes que ten a Xunta de Galicia e os gastos correntes que ten que asumir, é favorable en 1.359 millóns de euros, que é o que podemos adicar a investimentos e o que nos coloca cun esforzo investidor entre as 3 comunidades autónomas que máis investiron en relación ao seu orzamento de todo o Estado. E o noso esforzo investidor un 14,6%, que está moi por enriba da media estatal e da media das comunidades autónomas, do que inviste o Estado e do que invisten as comunidades autónomas. Seguimos sendo unhas comunidades autónomas no grupo das 3 que con máis axilidade pagan os provedores, 15,3 días de media, que son 11 días menos que o promedio estatal. E, estas cifras teñen moitas consecuencias positivas, aparte de que o superávit se pode adicar a prestación de servizos de carácter social, a que nos permite un esforzo investidor aínda maior, pois, como xa teño dito en outras ocasións, isto permite que as axencias de calificación crediticia melloren, xa melloraron a posición de Galicia, e, polo tanto, cando teñamos que facer novas operacións de endebedamento sempre dentro do límite do déficit cero, os xuros, os que podamos facela, son sensiblemente menores.